Señores y señores de la mesa, meus amigos, camaradas, Farruco VI Novás naceu en Vigo en 1943. Hai que decir algunhas cousas desta circunstancia. Algunhas cousas que non se divulgan habitualmente a respecto das súas raíces, das súas implicacións profundas, do que el podería decir co poeta arxentino González Carballo cando se refería á patria dos seus avós, dicindo la patria anterior. A patria era dele, Venezuela, a de González Carballo, e Arxentina, pero está esa outra patria anterior, que polas noites ven a veces a pedirte contas, a decirche se o estás facendo ben ou a recriminarche algunha cousa. As súas raíces son ben profundas e están nesta cidade, na cidade de Pontevedra. Non podemos esquecer nunca de quen era fillo de Xosé VI, un artista, un poeta, un dibuixante, un intelectual, un cristián de ideas avanzadas e liberadoras, un home que está na historia, foi o home que acompañou a Alexandre Bóveda na capela previa ao seu fusilamento a noite en que do 16 ou 17 de agosto de 1936 a un tiro de pedra de onde nos topamos nos agora na antiga normal, na actual delegación de educación de antiga, outros destinos ten tido esa casa, pero eu sempre que paso diante dese edificio sempre me imagino a Alexandre Bóveda esperando pola morte ali e confortado polo seu amigo Xosé VI López. Viviu, era neto de don Juan Novás, e non se pode ser impunemente neto dun dos fundadores da Sociedade Arqueológica de Pontevedra e dun dos artífices de ese paso cualitativo histórico que é a transición da arqueológica ao Museo de Pontevedra no ano 1928. Aí estaba don Juan Novás e foi activo protector desta importantísima entidade local. Farruco naceu cando os seus pais se trasladaron a Vigo, naceu nesa cidade e viviu dentro dunha casa chea de memoranzas, chea de nostalxias, chea de recordos punxentes, políticos e humanos, de cadros, unha pinacoteca galega moi completa, de libros, toda a literatura galega de onte e de hoxe, e tamén de palabras antivas. En Coruxo, donde se concitaban os galeguistas nos anos 50, Farruco, sendo neno, sin dúbida, escoitou esas conversas dos que eran máis vellos, dos que eran da xeración do seu pai, e sospeito que naquele momento coñeceu en concreto a Celso Emilio Ferreiro. Non sei en que ano exactamente, coido que no 62, a familia de Farruco trasladouse a Venezuela. El, os seus irmáns, seguiu os pais en Venezuela, afincou, xa para sempre, até hoxe. Nunca esqueceu este humus nutricio que eu moi brevemente acabo de describir, este arraizamento, mellor este ancoramento nun pasado republicano, galeguista, activo, positivo, en fin, patriótico, en suma. E
probablemente a persoa que a persoa intelectual e a persoa humana, cidadán, que Farruco VI Novas ten moito destas raíces. Estudiou arquitectura en Venezuela, foi catedrático da Universidade da Magnífica Universidade Central, magnífica para ser visitada desde fora, pero tamén cunha magnífica historia de combate contra o fascismo. E moi probablemente, nunca falei con el deste tema, e tampouco co seu irmán Nacho, conoceu naquelas épocas algunhas figuras moi importantes do exilio. Coido que o comandante Sotomayor e coido que a Xosé Velo, ambos fundadores do DRIL, Directorio Ibérico Revolucionario de Liberación, de quen moitos dos presentes saben que fixo unha acción chamada o asalto a Santa María, pero moi poucos dos presentes, algún estou seguro de que sí, coñece outro feito, que o DRIL é responsable das primeiras pintadas que se fixeron contra a ditadura de Franco na Universidade de Santiago despois da Guerra Civil. E no ano 1966 aparece Celso Emilio Ferreiro en Caracas, e Celso Emilio Ferreiro aglutina ou se deixa aglutinar por todo este círculo identitario galeguista e ao mesmo tempo amistoso e fraternal por enriba de todas as cousas. Entre outros, xa marchara Xosé Velo, xa marchara o comandante Sotomayor, pero Celso Emilio é o sexto, eu creo que todos os sexto e máis amigos, conseguiron reunir persoas suficientes como para crear o movimento NOS, para traballar nunha plancha política que fose a selecciosa Irmandade Galega, que competísima Irmandade Galega resultou derrotada, e para crear o padroado da cultura galega de Caracas, que era unha estrategia internacional que se planteara no Consello de Galiza, no goberno galego no exilio, de crear patroatos da cultura galega en México, en Caracas, en Montevideo, en outros lugares. Farruco, moi novo, intégrase en todos esses movimentos, escoita probablemente máis que fala, escribe. E tamén participa en algo que a maior parte dos presentes, non todos, ignoran, que na creación da nova canción galega, pero non na nova canción galega de voces ceibes que había aquí, sino nunha versión de nova canción galega de Caracas, do que era músico Xulio Formoso. Unha das máis fermosas desas cancións de Xulio Formoso, que despois divulgou Pilocha aquí no interior, é unha verdadeira confesión política de Farruco. E como así de memoria, bon, en fin. Negro nacín no fosco sur, son un tribeño no Vietnam, estudo leixes en París, chamo me cholo peruán, galego son na beira-mar, da beira-mar. Poñerei fogo a Jacksonville, os invasores morrerán, as barricadas son o meu, na noite cántame a mañán, en Santiago hei de cantar. Naturalmente é un home comprometido, é fundador de Causa R en Venezuela, e despois fundador e ideólogo de un partido, do partido que de esquerda revolucionaria que ten o nome máis fermoso do mundo, o nome que lle puxo, Patria para Todos. A pouco que pensemos
o que significa patria para todos, estamos dicindo que cal é todo o seu programa de apropiación da patria para todos, esa mesma palabra o digo. Farruco publica na súa estancia en América, ministro de Cultura no chavismo desde 2004, é arquitecto, ten obras magníficas como de memoria o Instituto de Cultura de Maracaibo, o Teatro de Danzas de Venezuela, e construccións como a Plaza do Bicentenario. Escribe en castelán poemas, la más nueva poesía de Venezuela, que é unha falsificación encantadora. Crea 25 heterónimos, a cada un máis raro, e inventa allí unha poética a cada un deles. Moito mellor que Fernando Pessoa, que non me nunca, pero bastante mellor. Digo con toda a sinceridade do mundo. Ele é gran poeta en galego. Difundiu unha serie de libros feitos autoeditados a partir do ano 1967 que fomos distribuindo por correo, que nos o recibían, facían copias, de forma un tanto, se non clandestina, polo menos irregular. O primeiro titúlase Da Estrela e da Fouce, de 1967. En aquel momento, en Galicia, había moi poucas persoas que soubesen que Castelao diseñara un novo escudo para Galicia durante a Guerra Civil, que era unha fouce de ouro e unha estrela vermella. Moi poucas persoas. O que sabía era el, e o título de un libro. Seguido de outro, non, de título non menos provocativo, UPG Poemas, 1973, e outros magníficos como Burou unha muller, Porta aberta, Poema de amor a Rosalía, que é unha obra mestra. É dicir que Farruco VI ten a patria anterior tan presente que ten unha longa produción poética en galego que creo que dites aí que recentemente a editorial de Fernán Bello Espiral Mayor con caxuda de, me parece que era de Yolanda Castaño, de Yolanda, ¿no? Castaño, fixo este precioso libro Pequenos Encontros, as marcas deixadas, con todos os, a obra galega de Farruco. Ben, se alguén quere saber máis do seu pensamento, que lea un libro que se titula Porque soy chavista, pero ademais dá todas as facilidades, ten todas as facilidades a súa lectura, pero está editado en galego recentemente, creo que pola CIGA, ou por algún, si, sí, pola CIGA, non sei se estará por aí a vista, pero si, sí, Porque son chavista, ou Porque soy chavista, hai unha punxencia subxetiva. Ele non é dos marxistas que renegan da subxetividade, que renegan da pasión, que renegan do pazos, da sentimentalidade, e que renegan moito menos do concepto de patria. Sin dúbida, eu cando escoito moitas veces falar a Chávez, porque incluso fala despois de morto, felizmente, eu cando escoitaba, que cando estaba vivo, eu acordábame moito da primitiva UPG. Acordábame moito da paixón patriótica inicial que nos moveu a todos a fundar este partido. E dame ás veces a impresión de que o chavismo é unha cousa moi parecida. A diferencia é que eles triunfaron e van permanecer no triunfo e van consolidar o seu triunfo, e nos aínda non. Pero, como dicía Castelao, nos creemos que
as augas doces do mar poden facer doces as augas, non, as augas doces do río, doces as augas salgadas do mar, que a morte enchéndose de vidas, será vida, e que a nada enchéndose de ilusións, será todo. E as nosas esperanzas non caben no lindeiro da razón, decía Castelao. E decía Mao Tse-tung en 1938, cando eu nacía o mundo, e cando Farruco VI tiña, cinco aniños. Non, 43. Faltábame 5 anos. Como? Faltábame 5 anos para nacer. Era previo a de 5 anos. Claro, tiña sí, 48. Desde claro. Sí. Esa anos. Acabo de estropearlle a cita a Mao Tse-tung. Dice, acaso os comunistas que son internacionalistas poderán ser ao mesmo tempo patriotas? Nós pensamos que non somente poden ser selo, senón que tamén deben selo. As condicións históricas son as que determinarán o sentido concreto do patriotismo. Todo patriotismo ten un sentido concreto. Por eso hai uns patriotismos nas noticias de hoxe fascistas en Ucrania e hai outros liberadores en Venezuela. Farruco e dos liberadores. Muchas gracias.